Tivera mala sorte coa xente, cos homes, pero aínda que era bastante miúda, o que soe chamarse unha mulleriña de caixa de mistos, soubera defenderse. Nunha ocasión, cando non tiña nin 15 anos, ía ela cara a ribeira coller aljaso para as leiras cando lle saía o paso Gervasio, un dexenerado dun lugar da comarca cuxo nome é mellor non mencionar por non facer caer o negro baldón do oprobio sobre o resto de habitantes de alí. Este Gervasio era un destes que van cos da feira e volven cos do mercado. E logo de durmir a mona e ante a visión da moza, tan soa naquel lugar, fíxoselle a boca auga. A infame besta lanzouse enriba dela, deulle un par de golpes e sacando unha faca que levaba no peto, meteullo contra o pescozo, dándolle a entender o destino que agardaba de non deixarlle facer o que el quería. Ceferina ficou muda, o seu cerebro preso dunha mestura entre o medo e a incredulidade. Viu como miserable, seguro xa da súa vitoria, se desabrochaba o cinto e baixaba os pantalóns, mentres os seus ollos, vermellos, enchidos en sangue, brillaban como a lume dunha lareira no medio dunha noite escura. Naquela sorte de pesadelo, cos ollos pechados mentres notaba o metálico sabor do sangue fluindo dos seus beizos, logo dos golpes propinados por aquel valente para asegurar a súa fazaña, Ceferina sentiu a dor provocada por aquelas mans que pretendían abrir paso ao seu ariete, unha dor que lle deu as forzas suficientes para cravarlle as súas unllas nos ollos e deixalo medio cego. Este fuxiu co rabo entre as pernas, sangrando polos ollos, buscando un alivio á súa dor e perseguido por Ceferina, a cal a rabia dera tales forzas que arrancou 2 pedras dun marco e intentou fenderlle con elas a cabeza. A besta fuxiu pola súa vida polo medio das silvas, toxos e demais flora. Da fauna xa non falamos, porque todos os animais que por ali andaban fuxiron ao escoitar os berros dese desgraciado. Sen tempo sequera de subir os pantalóns e gaduñando o cu e as súas partes coas silvas e toxos que nin vía ao seu paso. Cando a súa tía lle preguntou polas feridas que tiña na cara e polas mans tan emporcadas que traía, ela díxolle que caera e batera contra unha pedra. A tía díxolle que andaba nas batuecas e merecía que lle deran unha man de paus para ver se espabilaba dunha vez. Por sorte para el, porque da primeira escapou, pero da segunda quen sabe. Ceferina non volveu a ver nunca máis aquel cobarde.